Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinga. Hoxe, a quenda deste espazo da madrugada correspóndelle a unha magnífica poeta, coa que me honro compartir espazo no grupo cultural Nos, a xente do redor. Rochi Nóvoa regálanos, no número 18 da nosa revista, un poema que reflexa co realismo ao que nos ten acostumados a vida que nos tocou vivir neste universo. Somos anacos de historias. Somos anacos de historias, fragmentos de memoria cosidos á pel, pegadas dun tempo que nos habita, esgazos dun sono que non queremos esquecer. A ollada ferida de ausencias afonda no baleiro que deixou a perda, pero nos beizos queda o lume de todas as palabras que aínda non foron ditas. Da cabeza nacen ecos de onte, esplenden as sombras dos días vividos, os amores que fomos, as loitas que nos fixeron, os latexos dunha esperanza que resiste. Somos retallos, collage de dores e alegrías, arte feita co que queda de nós, cando a vida insiste en quebrarnos. O negro pesa sobre os ombreiros como cinza dun lume antigo que ardeu sen tregua na noite, como a tinta co que escribimos o noso nome nas paredes do tempo. Mais tamén hai rosa, un alento de luz entre as fendas, un fío de seda que une os días rotos, un xardín que se tece entre os medos, unha promesa feita á sombra da incerteza. E así seguimos, construindo futuro sobre os cascallos, co corazón feito de lembranzas, cos ollos abertos a todos os camiños, cos beizos vermellos de tanto berrar, que aínda estamos aquí. Gracias, Rochi.